Ola a todos. Hoxe, en Conversas con, imos falar con Clementina Ozores, máis coñecida en Goián como Tinita. Unha das veciñas do pobo, creo que máis internacional que podemos ter. Bueno, Tinita, contanos en que ano te licenciaste e como chegaste a Inglaterra, porque naqueles tempos non era tan habitual nunha muller. Licenciei-me no 53 e xa no mesmo ano que me licenciei empecé a traballar en Tui como profesora de gramática, pero a asignatura non lle gustaba aos rapaces, nin a min tampouco. E no ano 60 pois marchei para Inglaterra con outra amiga dali de Tui e entón iso cambiou a miña vida por completo. E entón de gramática española pasei a gramática inglesa. E volvín de Inglaterra para España no ano 68 para empezar a traballar aquí como profesora de inglés. Fixe unhas oposicións a inglés e anduve de instituto en instituto, corrín a zona toda dos alrededores de Vigo. E en Vigo tamén anduve por uns poucos de institutos, hasta que aterricei xa definitiva en Coia como catedrática de inglés no ano... non sei se foi... Non me acordo se foi no 70... Non me acordo se 71 ou por aí. Xa non me acordo se foi por aí. Bueno, todos sabemos que eres unha muller que lle gusta moito viaxar. Contanos a cuántos países fostes e como foi todo iso. Con 13 anos fixen o primeiro pasaporte para ir ao estranxeiro, a Portugal, se se podes chamar estranxeiro. E a primeira experiencia que tuve xa no primeiro viaxe puxeme enferma lá e estuve incomunicada 10 días cunhas fiebres que collín en Lisboa. Pero bueno, iso non me anulou para viaxar, ao contrario, parece que ainda tuve máis gana. E desde entón viaxei sempre. Primeiro meu pai, que era moi aventureiro tamén, pois sempre me axudou, claro, cando eu ainda non podía costear os meus viaxes, costeoumos el. A mamá sempre dicía que non, pero papá pois dicía que sí. E no ano 72 xa empecé eu a viaxar por miña conta. E xa fui a Japón. O primeiro viaxe longo e en plan grande, porque agora eu no ano faio 2 viaxes, un en plan de 5 estrelas cunhas colegas miñas, de boa maleta, bo hotel e todo planificado, e outro viaxe de aventura con outras colegas sin planificar nada, só planificamos a primeira noite e entón logo a buscar polo mundo adiante o que sala. Unhas veces sale mellor, outras veces non sale tan bien, pero sempre un mundo de aventura que nos gusta a todos moito. E cuántos países visitaste? Pois mira, teño marcado nun mapa mundi que teño no río 71 países diferentes. Os de Europa todos, claro. E logo, pois, iso, por África, Australia, Asia... América do Norte e do Sur, non sei, bueno, pois o último que fixen a Armenia, porque ademais gustanos compaginar unhas veces, o sea, en plan o máis novedoso e monumental, con museos e todo, ou senón un plan de aventura, naturaleza, parques con fieras, ou aldeas, maneiras de vivir de hoxe en día por distintos pueblos do mundo. E o último que fixen o ano pasado foi a Armenia, que foi como a retroceder 50 anos da miña vida, e vivir como nos anos 30 aquí en Goián. Pois iso, allí, pois iso, monxe la vaca para poder ter o leite para desayunar,
bueno, estábamos en pueblos que ni siquiera podían falar. E para pedir o leite tíamos de mu para que nos pudiesen traer o leite para almorzar. Bueno, Tinita, con 88 anos que tes carne de conducir. Quitástelo moi nova ou xa máis maior? Pois mira, o carné saqueino en Inglaterra no ano 61. Fixen as prácticas cando se empezaban a faer as rotondas en Oxford. Estaban en obras para faer as dúas grandes rotondas que tiña a cidade, e aprendín nas rotondas. E os accidentes que tuve en España todos foron en rotondas, precisamente. E está chistoso iso. Bueno, e hasta aquí a nosa conversa con Tinita, unha muller pioneira en algunhas cousas, moi viaxeira, que mírala polo pobo sempre anda fozando, e que siga así, e que tamén decir que é unha compañeira do Grupo San Roquiño nestas últimas aventuras que tuvemos. Entón, seguiremos contando con ela, pois, moitos anos máis. Moitas gracias, Tinita.